Nunha vivenda usada de 180.000 euros de prezo e con un crédito hipotecario, en Galicia se pagan máis de 14.000 euros. Sin embargo, en Murcia se pagan 7.000 euros. Quere decirse, polo tanto, que en Galicia pagamos máis de 1 millón de pesetas máis que na Comunidade de Murcia. En Galicia pagamos exactamente 6.800 euros máis por unha vivenda de 180.000 euros que na Comunidade de Murcia, na Comunidade de Valencia. Por eso, hoxe presentamos dúas propostas que adoptaremos no próximo Goberno de Galicia co obxectivo de abaratar a adquisición de vivendas para as familias numerosas e para os xóvenes menores de 35 anos. Así nos comprometemos a baixar os impostos ás familias numerosas, a rebaixar os impostos ás familias numerosas, no que se refire ao imposto de transmisións patrimoniais, un 43% menos. E o que se refire ao imposto de actos xurídicos documentados, un 50% menos. Baixaremos o imposto de transmisións patrimoniais do 7% ao 4%, un 43% menos. E o imposto de actos xurídicos documentados do 0,75% ao 0,3%, un 50%.